¿Qué tal, Belén? Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? Bueno, pues muchas gracias por recibirnos. Nada, un placer. Bueno, primeira pregunta, obrigada, como empezou a Pireta? A Pireta empezou no 1938, foi a abuela do meu marido, a señora Mercedes, que xa morreu, empezou indo a comprar, iba a comprar o millo polas aldeas, viña, moía, unha historia, despois decidiu montar panadería e aí empezou. Foi continuada polo fillo e de agora polo neto. Se te parece, poñémonos máis a obra. Vale, vamos facer a de millo. Vale. De millo de berberecho. Esta é foriña milla. Nós usamos millo blanco, máis ou menos así, ves? Esta cantidad. Botamos así. Que é máis ou menos en cantidades, canto debería sendo de millo? Mira, máis ou menos casi é 3/4 partes de millo de foriña milla blanca, por unha parte de isto é centeo. Botamos así. Nós usamos fermento. O fermento, para que non o sepa, isto botamos o sal. O sal, claro. E isto que lle estás botando máis? Non, eso ainda non lle boto. Eso foi un fallo meu de non vou Non te preocupes, non te preocupes. Así. Isto é fermento. É como a levadura, pero feita aquí. É como unha masa madre. Xa. Mais ou menos, sabes? Agua templada. Importante que sea templada ou... Claro, sí. Eu sempre digo, a temperatura, pois, como se foras a bañar un bebé. Tampouco nin a ferver, eu non lla boto nin a ferver, nin fría. Claro. E daslle. Nos aquí amasamos a man aínda, Sí. O millo sí. Botamos a foriña triga unha vez que está medrada e remexémola. Que nos vai facer a foriña triga? Que non nos... A ver, non pasaría nada se non lla botamos, Pero simplemente así vai nos a estar máis blandiña. Xa. Vai nos quedar algo máis blanda. Así, vale. E agora pasaríamos A parte xa de planchar o... Eu aproveito. Simplemente, pódelo facer con agua, aproveitas o aceite da zaragallada. Simplemente para... Vámola estirando. Que esa é cebola ou leva algo máis? Non, é cebola pochadiña, Pochada. Nada máis. A de berberecho non leva nada máis. Vale, vala estirando. Agora colleríamos un tenedor para ila estirando. Cal é a hora normal de levantarse? Depende que si é o... Por exemplo, o meu cuñado, Ramón, e o meu marido suelen ser os primeiros en chegar. E despois eu, ao mellor ás 4:30, 4, 5, como moi tarde. Claro. A ver, tampouco temos un jefe que che marque claro, un horario. Eles veñen antes, porque eles veñen o trigo. O millo é máis secundario, pero bueno. Hai no que facer tamén. Con que antelación se prepara esta cebola? No propio día anterior? Pódela preparar no... A ver, ten que estar fría, templada, pero pódela preparar no propio día ou o día anterior e deixala na nevera. O que non lla... A ver, quente non lla botes. Berberechos. Antes de chegar a este punto, hai que lavalos moi ben. Levámolos un a un colocando. Así, fagolle así. Eu fagolle así sempre. É unha costumbre, por eso, Por si se me cola, que é raro que se che cole xa algún... Así. E, por exemplo, claro, metendo os berberechos... E telos que ter moi lavados. Claro. Metendo así os berberechos, que me ibas a...
Digo, metendo así os berberechos que se consiguen na empanada, meténdoos con cuncha. O que vayas a conseguir é que cando a metamos aí a cocer, vamos vais a abrir eso. Vai a abrir a concha. Entonces vais a abrir a concha e vais a soltar a agua do mar, do berberecho. Si que hai xente que di, bueno, podela facer sin a concha, é distinto o sabor. Claro, Porque che solta a agua propia do berberecho. vos só facedes con cuncha, non? Sí. Esta masa da baixo, sobre todo, queda así toda como mollada. E, a ver, sabe totalmente distinto. Claro. Hai xente que di que si coces o berberecho, sabes, se usas esa agua pa amasar, Que tamén consigues ese... que consigues ese efecto. Eu creo que no, pero bueno, é pa gustos. Está boa igual, pero bueno, que a min gustame máis o efecto que consigues si lle pos, si o metes así. Collemos, bueno, e vámola estirando. Esta o que vai é a escachar máis. A de arriba, claro. Canto máis duriña che queda a masa, despois escacha máis. Ora estirámola, iríamola estirando, fina, para que che quede finiña. A min gustanme finas, pero hai xente que lle gusta a masa máis gorda e hai xente que a prefiere finiña. Eu tendo a facelas finas. Finas. A ver, eu fagoas á man. Claro. A mí se un cliente me chega pola porta e me di, no, eu prefiero que me fagas a masa máis gordiña. Como dame absolutamente igual, entendes? É máis fácil para min de estirar, canto máis gorda a queiras. Empezas normalmente polo pan, ou o primeiro que se fornea, ou... Depende do día. Depende do día. Os domingos, por exemplo, sí, primeiro temos o pan e despois as empanadas. Pero pola semana, por exemplo, de normal temos bollería e primeiro mellor empanadas, bueno, e despois xa che sale pa, a ver, é que se vas alternando, para ter un pouco de todo, pero é un forno moi antigo. Non é dicir, ala, veña, meto de todo, non. O paso ao final. Vamos a metela, vale? A cocer. Encendemos a luz. Espérate. Este forno cantos anos tiña? Este forno, pois bótalle a conta, creo que ten, espera, 53 anos. 53 anos. Este forno, sí. Viñeron aí atrás a arreglalo. Ves? Agora metémola a cocer e deixámola aí por un tempo. Mais menos canto se lle calcula. Nun forno destes, bueno, depende, é que isto depende do quente que estea, claro. A que hora a metas. De normal, se a metes pola mañá cando estamos traballando, 50 minutos, unha hora. E agora quitámola. Que pintón, E aquí xa estaría. E listo, empanada de millo de berberecho. E esta toda. Bueno, vale. Pesa bastante, pero sí. Claro. É contundente, sí. É que leva moito berberecho, este tipo de empanada. Vale, pois moitas grazas. Foi un placer. Por abrirnos o Vale.